votar laico de calidade en galego. Exiximos que somos os egoístas. Aviso tamén que este domingo, día 11, ás 10 da mañá, se irá un autobús a Alameda por 7 euros para asistir a manifestación feminista en Santiago. Esto é por nós e esto é polo noso futuro e a das persoas migrantes residentes e todos tamén. Accións dirixidas a eliminar as desigualdades salariais, a temporalidade, a precariedade dos traballos feminizados e a sobreexplotación das mulleres. Exiximos a aplicación da lei de titularidade compartida nas explotacións agrarias. Exiximos unha política laboral, agraria, alimentaria, fiscal e social en función das necesidades da cidadanía, que estableza medidas de acción positiva para poñer fin á discriminación das mulleres e que poña freo á migración da mocidade galega. Exiximos servicios sociais públicos de calidade que dean cobertura ás necesidades de cuidado de familiares e persoas a cargo. Exiximos medidas que permitan compatibilizar a vida personal, familiar e laboral, tanto os homes como as mulleres. Exiximos medidas urxentes para a creación e a estabilidade do emprego, implantación de medidas dirixidas a eliminar a discriminación salarial das mulleres. Exiximos medidas que garantan unha vida plena para as persoas con diversidade funcional. Exiximos o dereito a gozarmos da nosa sexualidade, sexa cal for a nosa orientación sexual e a desenvolver un proxecto de vida en liberdade e equidade. Exiximos, por fin, respeto aos nosos dereitos sexuais e reproductivos, que inclúe o control dos nosos corpos, garantindo o dereito ao aborto gratuito na sanidade pública. E señoras, señores, rapaces, rapazas, mozos e mozas, vamos a ver o que queremos as mulleres galegas. Queremos a abolición da lei de extranxería. Queremos menos palabras e máis feitos. E deixamos vos con os percutores ata a seguinte parola. E agarramos a vosa participación.